Ben, para o Ateneo de Santiago, establecer convenios con diferentes institucións e organizacións é algo inherente ao noso ADN e que nos vincula ao tecido asociativo da cidade, do país e máis alá aínda. Neste momento estamos pensando en asinar coa Conferencia Internacional de Cinema de Viana do Castelo. Por lo tanto, vedes que non paramos neso de asinar convenios e acordos con diferentes institucións. Eu creo que é algo que realmente nos define e que abriu un campo moi interesante de tecer redes e tecer unión entre diferentes organizacións. Pois ben, hai uns meses asinamos un convenio de colaboración coa Fundación Neira Vilas e por el comprometémonos a impulsar a organización conxunta de actividades que propicien a divulgación do coñecemento da vida e da obra de Neira Vilas e de Anisia Miranda. A Fundación Neira Vilas caracterízase tamén por isto, non? E a mí parece que tamén é ben deternos e falar deste asunto, non? É a Fundación Neira Vilas, pero aí detrás non hai un só escritor, non está só Neira Vilas, senón que está Neira Vilas e Anisia Miranda, a que era a súa muller, que tamén foi escritora, e que, si ben non é tan recoñecida como el, é unha escritora de literatura infantil e moi recoñecida en Cuba, por exemplo, pero a nós tamén nos gusta saber que aí están dúas persoas, unha muller e un home. Pois ben, en base a este convenio, dende o Ateneo de Santiago vaise realizar unha visita á Fundación Neira Vilas o próximo venres 21, ás 4 da tarde sairemos da Rosa, xa estades todos e todas as persoas que formades parte do Ateneo estades enterados desa visita que se vai facer á Fundación Neira Vilas para coñecer un pouco máis a casa e o lugar onde el viviu, ese lar, por decirlo de alguna maneira. Ese lugar onde remataron os seus días Neira Vilas e Anisia Miranda, esa parella de escritores que se coñeceu en Argentina, que marcharon a Cuba para servir á Revolución e que volveron a Galicia, porque, como decía Anisia Miranda, que así como ela acompañara a Cuba 20 anos, ela tiña que corresponderlle vivindo con el en Galicia ata o final dos tempos. E así foi. Pois ben, a parte desa visita que imos a realizar o próximo venres, neste momento estou presentando unha conferencia co título de Neira Vilas, unha vida de compromiso, que vai impartir Dolores Vilavedra, ninguén máis adecuada que ela para poder facelo, non? Para min, que formo parte das dúas organizacións, é unha honra dar conta deste acordo, tal como estaba comentando, e presentar esta conferencia, porque Neira Vilas é a mostra indiscutible dunha vida de compromiso, un xornaleiro da cultura, como el lle gustaba definirse, que vivía para escribir e escribía para sentirse con dereito a vivir. El, que con só unha obra literaria, ese long seller que foi Memorias dun neno labrego, xa era un clásico, igual que Juan Rulfo foi con Pedro Páramo, pero que seguiu escribindo hasta o final dos seus días. Esas memorias dun neno labrego, que así as coñecemos como memorias a secas, sen necesidade de máis, é unha obra recoñecida ata o punto de que o seu comezo, eu son Balbino, un rapaz da aldea, como quen di, un ninguén, e ademais pobre, é un mantra que se recoñece máis alá do lugar de orixe, igual que eu comezo do Quixote, cando di en un lugar de la Mancha de cuyo nombre non quero acordarme. Neira Vilas pódese decir que non sei se o sigue sendo, pero con este libro foi o libro máis editado en Galicia e máis traducido a diferentes linguas. E, polo tanto, Neira Vilas dounos de ler e fixo tan ben que o día do seu nacemento, o 3 de novembro, foi declarado pola Xunta o Día da Lectura no calendario do libro e da lectura de Galicia. Polo tanto, estamos ante unha personalidade moi especial, non é un escritor calquera, non é calquera da persona da que vimos a falar. E por eso está con nós Dolores Vilavedra, como vos decía, Loli, porque a Loli pasalle como a Manolo Rivas, que costa traballo decir Manuel Rivas, e con ela tamén costa traballo decir Dolores Vilavedra. Unha profesora que nos ten acompañado en varias ocasións, unha muller xenerosa, sempre disposta a botar unha man cando é reclamada, como neste caso. Profesora titular de Literatura Galega da Universidade de Santiago de Compostela. O seu currículo é moi amplo, tanto na universidade en relación a doutoramento,
porque, por exemplo, dende 2019 coordina a área de Artes e Humanidades da Escola de Doutoramento Internacional da USC, e entre 2015 e 2021 foi coordinadora do programa de doutoramento en estudos da literatura e da cultura, tanto, como decía, no campo do doutoramento como no campo en todas as áreas de investigación nas que traballa. É moi recoñecida. É especialista en narrativa e teatro contemporáneo, tamén en historia da literatura galega, ten cantidad de publicacións de todos estes campos dos que vos estou a falar. Ela tamén traballou na edición de varios epistolarios de escritores e intelectuais galegos, así como de obras clásicas. Crítica literaria, tamén ten esa faceta pola que moitas persoas a coñecemos como crítica literaria en medios especializados e tamén en medios divulgativos. O seu traballo en Grial ou no Anuario de Estudios Literarios Galegos é suficientemente coñecido. E, ademais diso, dice que é traductora casual. Pero, bueno, é esa traductora que nos verte o galego como lingua de orixe, como lingua de destino, pero que, por exemplo, só por dar unha pincelada, teremos que recordar que Manuel Rivas e Suso de Toro lense en castelán coas súas palabras, non? Eso a mí pareceme que é moi bonito, poñerlle as palabras a iso. O seu traballo no Consello da Cultura Galega tamén é absolutamente impresionante, tras coordinar a sección de Lingua, Literatura e Comunicación, tras ser secretaria da Comisión Executiva responsable da sección de Artes Escénicas, Musicais e Audiovisuais, neste momento é membro de pleno dereito da institución. Ademais, forma parte da Red de Estudios sobre a Edición Iberoamericana, Red EDIT, como responsable de edición galega. A min tamén me chamou a atención, Loli, cando che vin na exposición aquela de Memoria Histórica 1936, non? É dicir, esa combinación entre o mundo da historia e o mundo da literatura, que un novo relato, como decíamos, con Lorenzo Fernández Prieto, con Antonio Míguez Macho, e realizaron esa exposición en 2020, de aí saiu tamén un libro e varios artigos, pero no que nos ocupa en Neira Vilas, eu teño que decir antes de nada que non me deixan facer spoiler, e polo tanto só podo decir que é colaboradora da Fundación Neira Vilas, non? Ela, hai unha publicación que vai ser Cadernos de Grés, que vai ser anual e no que ela ten un papel fundamental. Pero, aparte deso, ela ten publicado o libro A Recepción Inmanente na obra de Neira Vilas, ten publicado tamén a edición de Cartas de Vellos Amigos, a edición de Copai ou a edición de Gresa Cádiz. Participou tamén, o seu traballo está recollido nas atas do curso da UNED da Galicia de Balbino a Galicia de hoxe, Memorias dun neno labrego, que publicou a Diputación de Pontevedra, con un texto que se chama Neira Vilas e a narrativa galega contemporánea. Pero hai moitos outros traballos sobre Neira Vilas, por exemplo, Chiquiño e Memorias dun neno labrego, ou, por exemplo, Xosé Neira Vilas, o agarimo pola lingua, Anisia Miranda e Xosé Neira Vilas, a sintonía de dúas traxectorias literarias, ou Faleceu Anisia Miranda, e moitas máis cousas. Polo tanto, eu creo que estamos ante a persoa máis indicada para poder falarnos de Neira Vilas e para que nos estreitemos as mans de un lado o Ateneo e do outro lado a Fundación Neira Vilas. Moitísimas grazas por acompañarnos. Ben, boas tardes. É un placer para min voltar ao Ateneo, creo que é así a terceira vez que veño, sempre que me convidan pois acepto, porque eu creo que o Ateneo en Santiago está a xogar un papel fundamental na articulación dun tecido civil que é un dos grandes déficits do noso país, non? E é un camiño que hai que percorrer se queremos ser unha sociedade madura, autónoma e democrática. É un camiño que hai que percorrer a modo porque, bueno, pues, en fin, as institucións como esta non se inventan da noite pa mañán e, sobre todo, é moi importante que perduren. É moi importante que perduren, non? Cando analizamos un pouco a cultura galega, a historia da cultura galega, pois vemos que son casi favas contadas aqueles proxectos lonxevos e son, de alguma maneira, os alicerces sobre os que logo se pode ir construindo, pois eso, un país, unha sociedade, unha cultura. Entón, eu
eu congratulome de vir sempre ao Ateneo, o que lle desexo moitísimos máis anos de vida. Claro, se por riba me convidan a falar de Neira Vilas, pois xa non podo dicir que non de ninguna maneira, nin poñer ninguna excusa. Para min sempre un placer ter unha oportunidade de recordalo. É un pouco difícil falar de Neira Vilas, porque claro, ele, como decía Pilar, unha figura fundamental da historia da literatura galega, que temos que estudar como a tal e que aínda estudaremos máis como a tal, consonte a súa memoria se vaya esvaendo, porque el, sabedes que viviu unha época final da súa vida moi activa, e entón deixou pegada, deixou memoria viva en moita xente, non? Consonte isto vaya esmorecendo, pois pasará, digamos, a xogar máis un papel histórico, non? É dicir, eu estou estes días escribindo unha cousa na que defendo moito o estudio diacrónico da literatura, o estudio, digamos, histórico, e eu creo que el, bueno, pues vai aí a xogar un papel importante. Entón, a min resultame difícil, decíamos, velo así, coa asepsia, ou diríamos máis ben, a obxectividade que precisa unha chega historiográfica, porque tiven moito trato con el, por razóns diversas, entón, pois se me mesturan os dous planos, non? O plano un pouco emocional e o plano, diríamos, profesional. Pero creo que sempre nos entendimos ben neste sentido. El era moi respetuoso co meu traballo profesional, porque, bueno, ás veces os escritores, as escritoras, entenden o exercicio da crítica dunha forma un pouco subxectiva, non? Creo que sempre soubemos aí manter esa distancia hixiénica de respeto do, como digo, un polo outro, pero claro, eu coñecín a Neira Vilas no ano, pensaba estes días, debeu ser no curso 83-84. Foron moitos anos de trato non moi constante, porque, bueno, ao principio eles aínda estaban en Cuba, pero sí continuo ao longo das décadas, pois ata o seu pasamento. E entón, pois iso tece, naturalmente, vínculos de afecto. Pedíronme, cando planificamos esta conferencia, que falase de Anisia. E eu non vos vou facer moito caso por unha razón, porque eu creo que Anisia é unha figura que merece atención de seu. Toda a vida foi a muller de Pepe, a pesar de que Pepe a trataba cun extraordinario respeto, digamos que recoñecía moi ben a súa independencia e o seu estatus profesional e demais. Pero sabemos moi pouco de Anisia. Anisia ten, para empezar, unha biografía pendente. Eu teño unha colega, exalumna e discípula, pero xa neste momento colega, porque sabe de moitas cousas, moitísimo máis que a min, que anda así, a cariña o proxecto. Eu creo que hai que escribir unha biografía de Anisia Miranda, porque é unha vida de novela, de película, de serie de televisión. Se a de Pepe o era, a de Anisia moitísimo máis. Eu debo decir que creo que tiven a fortuna, así que estamos non en familia, pero bueno, que hai cousas que xa se poden dicir consonte pasa o tempo. Eu creo que tiven a fortuna de que lle entrei a Anisia polo ollo dereito. Porque se lle chego a entrar polo ollo esquerdo, pois igual non conseguía tanta, digamos, proximidade con Pepe, porque ela era unha muller enormemente inteligente. Non sei se non se pode decir máis lista que, non? Pero desde logo tiña unha inteligencia diferente a de Pepe, e entón eu creo que ela xogou moi ben ese papel de peneirar o entorno. E, bueno, como vos digo, eu tive unha fortuna de que me entendín moi ben con ela dende o minuto 1, que era unha muller absolutamente sincera, implacable, que non se gardaba nada, que non se cortaba un pelo, diríamos así, en linguaxe coloquial, e, polo tanto, foi tamén unha relación moi interesante, porque eu tiña a relación con Pepe, pero tiña unha relación distinta con Anisia. A miña relación con Anisia non pasaba por Pepe, e eu creo que isto a ela lle gustaba, porque, como vos digo, viviu sempre un pouco con esa lousa, que era algo bastante inevitable contra o que Pepe loitaba inexorablemente, sempre contaba con ela, sempre a presentaba, sempre lle daba palabra e demais, pero, bueno, entendo que era
que entendo que era difícil. E, polo tanto, algún día viremos, pois hasta podemos vir Monse Pena e eu, si se entera que digo isto aquí me mata, a falarmos de Anísia, porque eu creo que merece, como vos digo, ser unha figura máis coñecida. E xa digo, hai unha biografía pendente que eu creo que xa non escribirei, pero que hai xente, investigadoras novas que veñen detrás que o farán. Ben, o compromiso. Preguntábame antes estes periodistas novos que levan a comunicación do Ateneo, que son xente moi espilida e moi espabilada, facían unhas preguntas moi ben feitas, non? E me decían si se pode entender o compromiso hoxe como entendía Neira Vilas. E claro, esta é unha pregunta que ten moita tela, non? E entonces, bueno, a resposta miña foi non, evidentemente, isto era un podcast de 10 minutos, non me ia enrollar, pero, de alguna maneira, a conferencia quere ser unha resposta ampla a esta pregunta. Ou, máis que responder a esta pregunta, sería, digamos, como entendeu Neira Vilas o compromiso. Entón, bueno, eu vou facer así un percorrido somero por algunhas cuestións que ten un pouco tamén de percorrido biográfico, e logo me vou deter no que menos nos adoitamos de ter cando falamos del, que é, digamos, na súa faceta de escritor e de creador literario. Cando fixemos edición de Gresa Cádiz, que é unha das cousas así que se publicaron últimamente, pois estuve relendo a introducción estes días e atopei unha frase miña que me pareceu que podía ser un bo punto de partida, na que eu decía que Neira Vilas foi leal ás ideas, aos afectos, á memoria e ás patrias. E eu creo que o compromiso é a lealdade. Eu creo que podemos entender, bueno, en xeral eu suscribiría ese concepto para min, na miña vida, pero creo que, desde logo, no caso de Pepe Neira Vilas, a forma en que ele entendeu o compromiso era ser leal. E, como digo, ser leal aos afectos, á memoria, ás ideas e ás patrias. E, ademais, é que estes son planos da súa vida que se interrelacionan con frecuencia, que non son doados de compartimentar, de segmentar, e, polo tanto, vou facer un percorrido por esas distintas facetas do compromiso de Xosé Neira Vilas, de Pepe Neira Vilas como Manolo Rivas e Loli Vilaguer, que, claro, a mí xa me colle un pouco maior, e o de Manolo Rivas, pois é verdade o que dis, que eu en clase sempre intento falar de Manuel, porque me parece que é máis serio, pero se me vai moitas veces al Manolo. Bueno, vamos entón, polo tanto, con estas 4 cuestións: afectos, patrias, mellor dito, memoria e ideas. Os afectos. Moitos dos afectos de Neira Vilas estaban vencellados ás ideas. Naturalmente, el era un marxista, non era un politólogo, nin un home cun pensamento político elaborado, pero ele era un marxista confeso, e por aí, claro, hai 2 relacións que eu saiba mantivo toda a súa vida e que cultivou extraordinariamente e que non é tan habitual. Esas amizades dunha vida que superan tantos avatares, que superan a distancia, que superan a evolución ideolóxica de algúns dos protagonistas desa amizade, pois realmente non é doado. E refírome á amizade que mantivo por unha banda con Isaac Díaz Pardo e por outra a amizade que mantivo con Xesús Alonso Montero. Aí, naturalmente, son, como vos decía, amizades nas que o vector ideolóxico funciona, estou segura, nun primeiro momento, como aglutinante, como elemento que os vencella. Pero eu creo que unha amizade non se sostén tanto tempo se a maiores dese aglutinante ideolóxico non se van desenvolvendo outros vencellos puramente de afecto, de cordialidade, de sintonía e demais. Isaac Díaz Pardo foi extraordinariamente xeneroso con Neira Vilas, extraordinariamente xeneroso, e a amizade con Alonso Montero era unha amizade que alimentaban moitos dous, epistolarmente, porque, o das cartas de Neira Vilas daría para outra conferencia, pero logo sempre que Neira Vilas viña a Galicia, desde que empeza a vir a súa primeira visita, teño aquí apuntado, no ano 72, e a partir de aí el volve 10 veces hasta o ano 92,
cando volta definitivamente. Nesas visitas anuais, que eran longas naturalmente, un mes e pico, sempre, estaba con Isaac, eso por suposto, pero vi a Alonso Montero. Por aí enganchei eu moitas veces con el, porque cando Alonso Montero ia ver a Pepe, pois me chamaba, porque eu empecé traballando, como os explicaba Pilar, o que aquela era a tese de licenciatura, unha tesiña sobre Neira Vilas. Lioume Alonso Montero, eu era unha estudiante de terceiro de carreira, e entón, cando viña, alá íamos. Entón me chamaba e dicía que Neira Vilas presenta un libro en Oleiros, vamos, marchábamos a Oleiros. Recordo especialmente o encontro en Oleiros e un encontro na estrada. Teño como a impresión do Instituto da Estrada, porque ademais el xa daquela, sempre que ia a un sitio, tentaba estar tamén cos estudantes, aínda que fora un acto municipal ou nunha casa da cultura e tal, pero se podía, e se era período escolar, que lle organizaran algo, pois co centro de ensino, co instituto e demais, sempre intentaba iso, porque ele era moi consciente que eses públicos eran os públicos do mañá. É dicir, os públicos que hoxe están nos institutos, nos centros de ensino e demais, son os públicos adultos de mañá, que son os que teñen que soster unha literatura, porque son os públicos realmente autónomos, non que exercen como tales. Por lo tanto, a mí me chama moito a atención estas dúas amizades, as que el foi sempre tan leal, malia as voltas que deu a vida, malia os cambios, digamos, as viraxes políticas, pois, por exemplo, Alonso Montero e Pepe estaba sempre no mesmo sitio, non se movía ideolóxicamente da súa posición, e como conseguiron manter tamén esa relación. Eu creo que el vivía esta necesidade de amizades con especial intensidade. E isto vese moi ben no epistolario. El escribía moitísimas cartas a moitísima xente e facía un traballo de formiga, por exemplo, que a mí me chama a atención, de envío de libros. Envíoche, acaba de sair tal cousa, mándoche un exemplar, dime que che pareceu e demais. Había como unha necesidade de feedback, de manter os vencellos, porque eu creo que el se sentía, claro, un pouco lonxe nunha época en que nin correo electrónico, nin nada polo estilo, e vos sabedes isto tamén como a min o millor, non? É dicir, que o mesmo teléfono era un luxo, é dicir, cando os que tiñamos familiares en Venezuela ou Argentina ou tal, chamábamos en Nadal e se había algunha desgracia, e pouco máis, non? Entón, el vivía, eu creo, cunha certa ansiedade a necesidade de manter estes vínculos afectivos, de alimentalos, de arrequentalos, e dedicoulle a iso moito esforzo e moitas horas. O mesmo facía cando viña os veráns, que tiña un programa de visitas que debía marchar esgotado. O sea, viña de vacacións, pero eu creo que as vacacións eran cando volvía a Cuba e volvía a rutina, non? Está moi ben recollido todo isto nos dietarios que deixou, que se publicaron, que eu creo que é un material, ademais, moi interesante, que está moi ben que se publique, e, bueno, se tiñas contacto con el, pois xa o vivías, non? Porque dices, bueno, Pepe, pois, cando nos podemos ver? Pois, martes vou a tal sitio, mércores vou a tal outro, si te podes achagar a Salceda... Bueno, pois este home... Entón, era realmente unha actividade vertixinosa que desenvolvía para estar presente, para compensar nese mes, un mes e pico que estaba aquí, a súa ausencia e a súa lonxanía durante o resto do ano, non? Por tanto, eu creo que el, como dicíamos, foi moi leal aos afectos, en circunstancias moi complicadas, e naturalmente a familia, que é o afecto así, digamos, máis próximo ao corazón, e aquí pois é moi emocionante algunhas anécdotas de como el desenvolveu o vínculo co pai, que era unha figura que ele admiraba moito, isto se ve constantemente na súa literatura, as figuras paternas que el recrea teñen en moitos casos elementos da figura do seu pai, pero eu sospeito que debía ser unha relación distante, non? Porque, bueno, porque a relación entre homes, pai e fillo daquela, bueno, pois xa sabemos que as novas masculinidades están cambiando moitas cousas, pero daquela, bueno, pois a relación era un pouco máis, moitas veces se trataban os pais e os fillos de vostede, por suposto, non? E, bueno, era outra maneira de entender o afecto e a expresión do afecto. Entón, el fai dúas cousas moi bonitas para requentar ese vínculo. Unha é manter correspondencia con seu pai e pedirlle de facelo en galego. Esta idea sae del, e eu penso que debeu ser difícil, é dicir, para un home
que xa non fora moi letrado, non? Porque, bueno, estamos a falar dunha xeración que maiormente foi pouco á escola, e por riba ter que escribir en galego, non? É dicir, isto pasalle, por exemplo, a miña nai, cando ela quería ler o mellor as cousas que eu escribía, pero claro, que xa ela non tuvera moita escola, e por riba ler en galego era unha dificultade engadida. Entón, Pepe consegue crear desa escrita paternofilial, facer diso un espazo de achegamento e de achegamento singular. Aí é un espazo onde crean un vínculo que só é deles, é o vínculo que os liga moi serodiamente e que dura relativamente pouco tempo porque o pai morre relativamente novo. E logo, a outra cousa que fai é escribir un libro, digamos, de estampas memorialísticas semellante aos que escribira dedicados a súa nai, que se titula Copai. Fixadevos, ademais, que aquí hai un matiz porque os libros que escribe, digamos, de lembranza da nai son 3 libros de estampas maravillosos que eu sempre comparo un pouco coas cousas de Castelao, que se titulan Lar, Nai e Pan. Entón, son 3 textos nos que el evoca toda esa, efectivamente, infancia, mocidade, na súa casa, e a figura da nai, fundamentalmente, son moi emocionantes. Cando decide facer o mesmo co pai, non titula o libro Pai, titula o Copai. As connotacións que este co ten son moitísimas e moi intensas. É dicir, como ese co fala dunha relación diferente, máis igualitaria, dunha relación construída, dunha búsqueda, dunha complicidade, dunha aliaxe, que seguramente tardaran en forxar. É moi interesante e a mí me parece, insisto, unha vez máis, unha proba de lealdade. É dicir, porque todo isto el xa o fai bastante serodiamente, demostrándonos de alguna maneira, que para cultivar os afectos, nunca é tarde, sempre chegamos a tempo, ainda que nos pareza que non. Ben, as ideas. As ideas que, como xa dixen, en parte teñen que ver cos afectos, coas amizades. Eu creo que hai 3 elementos ideolóxicos clave, digamos, fulcrais, que operan un pouco como elementos articulantes en Neira Vilas na súa personalidade, no seu ideario e na súa obra, que son Cuba, por suposto, o galego, o idioma galego, a lingua galega e o galeguismo. Por que digo isto e por que fago esta distinción entre o galego e o galeguismo? Pois porque son cousas distintas e porque a mí me parece que o compromiso que el tivo coa lingua é modélico. Creo que non se pode pensar nun compromiso maior que escribir toda a túa vida en galego vivindo sempre afastado do teu país. En este sentido, a min recórdame moito e o traballo que eles fixeron coa lingua é moi semellante ao caso de Blanco Amor. É dicir, son 2 figuras que moi lonxe de Galicia, botando tempo fora e, de alguna maneira, sabendo que non ian vir ou non ian vir moito ou que as súas vidas se tiñan que facer fora, os 2 deciden escribir en galego e os 2 deciden alimentar o seu galego, arrequentar o seu galego. Isto explicouno moi ben Blanco Amor. Claro, eles en Bos Aires, primeiro, pois medran intelectualmente no ambiente do centro gallego, dos distintos centros que había, pero sobre todo do centro gallego. Claro, ali había xente de toda Galicia, e ali eles descubren os outros galegos. Claro, vos pensade que Blanco Amor sae de Ourense para Buenos Aires, Neira Vilas sae de Gres para Buenos Aires. Daquela non había tele galega, non estaba a luar, non escoitarían nunca o galego das Rías Baixas, o galego da Fonsagrada, os outros galegos. E todo isto atópano o chegaren alá, claro, e ademais, eles 2, por exemplo, que eran de terra adentro, o galego mariñeiro, coas súas expresións, co seu léxico e demais. Isto, para eles, en vez de paralizalos de alguna maneira, foi un elemento extraordinariamente enriquecedor da súa creatividade
e do traballo lingüístico que fixeron. Entón, eu creo que este compromiso coa lingua para el era un compromiso natural, nunca pensou escribir noutra cousa que non fose en galego, pero foi un compromiso tamén de manter viva a lingua. E manter viva non quere dicir só non deixar de cultivala, quere dicir arrequentala. As linguas son vivas e mudan pola súa propia natureza, porque senón esmorecen, porque se non valen, pois a xente as deixa de usar, e, polo tanto, el ocupouse de facer medrar un galego que lle valese para ir acometendo os distintos proxectos que foi acometendo ao longo da súa vida moi diversos. Cuba e o galeguismo. Bueno, do galeguismo falarei un pouco máis a seguir, porque vamos a falar das patrias, polo tanto, as ideas, en parte, teñen que ver coas patrias tamén, non? E iso é bonito, quer dizer, que as patrias non sexan só lugares así un pouco asépticos e afectivos, sino que sexan tamén lugares onde unha persoa poida medrar intelectualmente, ideolóxicamente. Eu creo que iso é importante, e iso pasoulle a él, explicarei na hora. Quería só contarvos unha anécdota un pouco personal, pero como digo, eu creo que xa estamos nun tempo que se poden contar certas cousas. Hubo un momento en que Víctor Freixanes e eu planificamos un libro de conversas con Neira Vilas. Isto foi 80, primeiros 90, e daquela había puxose un pouco de moda o xénero, bueno, normal, porque claro, había moitísimo patrimonio memorial que recuperar, moitísimas figuras interesantes que estaban vivas, que estaban moi lúcidas, e había que apañar todo o que nos quixeran decir, non? Entón, en un momento dado, Víctor Freixanes propome, por que non faz un libro de conversas con ele? E digo, pois estupendo, propoño yo, e el tamén encantado. E entón diseñamos así unha especie de modus operandi no que eu ia preparando uns cuestionarios que yo ia ir mandando a él, e despois, cando el viñera aquí, pois gravábamos. Isto a él, ademais, lle gustaba moito porque lle permitía documentarse, porque ele era como moi puntilloso, non lle gustaba nada improvisar, gustaba contrastar as datas, os nomes e demais. Dixo, estupendo, estupendo, eu vou recabando información e cando veña gravamos e demais. Ben, todo ia moi ben, o plan estaba lanzado, eu todavía conservo aqueles cuestionarios escritos na miña Olivetti, o sea, isto foi moito antes dos ordenadores, pero me pasei un pouco de frenada, porque eu daquela era xoven, polo tanto, un pouco incauta en algunhas cousas, e entón eu diseñei o libro en seccións, non? Entón había unha sección que era a infancia en Gres e a mocidade, logo había unha sección que era Argentina, logo Cuba, naturalmente marchábamos para Cuba, e logo había unha parte que eu titulara Presente e Futuro. Entón, nesa parte eu preguntáballe un pouco pola actualidade política. Estábamos en plena perestroika, estaba a figura de Gorbachev asomando como unha figura, prometedora. Entón, eu preguntáballe por estas cousas. Dicía, cal vai ser, neste contexto, o futuro da Revolución Cubana? E aí acabou o proxecto. Aí acabou o libro de conversas. Nunca me dixo que non, nunca tal, deume largas, non avanzábamos, eu tampouco me atrevía moito a preguntarlle, porque, en fin, era moi nova e o trataba con respeto, pero foi para min evidente, o sea, collín enseguida a mensaxe e o recado, non? Collín a mensaxe de que, el non quería falar daquelas cousas. E, a min non me pareceu nin ben nin mal, tuve no que asumir, pero, andando tempo, pensei como unha lección de lealdade. Claro, porque a él, aí, que lle quedaba? Mentir, disfrazar, escaquearse, pois seguramente non. E tampouco quería falar mal de Cuba, nin da Revolución, seguramente non tería moi clara a situación da Unión Soviética, que iba a pasar con iso e demais, e entón preferiu o silencio a custa de deixar de facer un libro no que el tiña moita ilusión. E fixadevos que tampouco me chantaxeou a min, porque podía terme dito, mira, facemos o libro, pero isto último non. Porque eu non son politólogo, que dicir, a excusa era perfecta, non? Mira, eu non quero falar de política, non por nada, non son politólogo, e a miña opinión, pois tampouco é especialmente importante, e eu seguramente teria aceptado, non? Entón, comigo foi neste sentido moi honesto,
o proxecto era meu, eu o concebira así, el non me dixo modifica o proxecto e demais, pero me chamou moito a atención esa lealdade a Cuba, a revolución, ao marxismo e demais. Despois, de entrada non o entendín moi ben, non? Pero despois, andando o tempo, eu dáballe máis voltas e, pois, que lealdade. Bueno, era esta anécdota que quería compartir con vosco un pouco no sentido da lealdade a unhas ideas, non? A pesar de que, bueno, el Parvo non era e, en fin, pois a situación de Cuba pois era que era, non? Jamás ninguén creo que lle escoitaría unha palabra crítica que saíse da súa boca, non? Tampouco era un chufón acrítico, pero, como digo, mantívose leal toda a vida a esa revolución coa que estivo tan comprometido. E vamos xa coas patrias, entón, que son tres: Arxentina, Cuba e Galicia. Eu non sei se isto a Pepe lle parecería ben ou mal, pero a mí me parece que as tres son patrias que foron importantes para el. Non creo moito neso das identidades únicas e demais, e eu creo que estas tres patrias configuraron esa identidade singular dun home que foi singular e único. Non todas as persoas que o coñecimos, pois sabémolo. Claro, el sae de Galicia xa feito un home, máis naqueles tempos. En Arxentina descubre o galeguismo, literalmente. El hasta aí é un rapaz de aldea, con inquedanzas, efectivamente, con ganas de estudar, de aprender e demais, pero sin ningún tipo de conciencia político-galeguista. Eu creo que unha certa conciencia de dignidade de clase sí que tiña. E cando chega a Arxentina descubre todo aquelo e é como renacer, en certa maneira, non? É dicir, renacer galego é renacer galeguista. El descobrala que se pode ser galego de outra maneira, con plena conciencia identitaria e con unha atitude reivindicativa e demais que xa non vai deixar nunca na súa vida, non? Entón, eu creo que, claro, el atopa ali un caldo de cultivo ideal para isto. Ideal porque el chega, se non me falla a cronoloxía, no ano 49 a Buenos Aires. Claro, ali está la creme de la creme, diríamos, do exilio galego, do exilio galeguista, do exilio Seoane, Blanco Amor e demais, cos que vai ter trato estreitísimo e dos que vai como unha esponxa absorber todo. Entón, el experimenta esta conversión. Eu creo que poderíamos pensar casi nunha conversión como Paulo, unha caída do cabalo. E renace galego, renace galeguista, e a partir de aí non abandona xa a súa militancia galeguista. E eu creo que esta é a expresión máis acaída nun sentido amplo. Esta militancia ou este compromiso co galego vaise traducir nesa primeira etapa en dúas actividades que eu non quería deixar de comentar aquí. A primeira é, en 1956, a súa participación moi activa na organización do primeiro Congreso de Emigración Galega con Anisia. Anisia está ali a pé de obra e, grazas a Anisia, se conservan moitos dos materiais daquel congreso histórico por moitas razóns. Ela ocupouse a recoller tarxetas, convites, programas, recortes de prensa e demais. Todo iso consérvase e serán, eu creo que, materiais fundamentais para escribir millor do que está escrito un episodio fundamental da nosa cultura. Por lo tanto, aí a súa participación intensísima na organización do primeiro Congreso de Emigración. E logo, unha empresa que montan ambos os dous no ano 57 que parece romántica, que parece casi dunha ingenuidade, que se non soubéramos o esforzo que costaba, teríamos que pensar estes dous eran uns pardillos, porque montan unha distribuidora, librería distribuidora, chamémoslle así, do libro galego en Arxentina, que se chama Follas Novas, naturalmente a memoria rosaliana detrás. E aí as dúas patrias,
Galicia e Argentina. Entón, que fan? Bueno, pois como o dos locais era complicado, caro e demais, Seica tiñan un piso moi grande, e entón deciden montar a distribuidora no salón da súa casa. Entón, preparan aquelo así un pouco co xeito dunha librería, e nada, teñen ali, reciben ali novidades, envían novidades tamén a Galicia e funcionan, literalmente, como unha distribuidora do libro galego en Argentina. En moitos casos, distribuir significaba carrexar libros por Buenos Aires adiante para leválos ao centro lugués, porque querías poñer ali unha exposición, ou a unha librería de Corrientes, porque ali había un libreiro que che encargara 3 exemplares. Isto era distribuir, non? Pero tamén fixeron cousas, creo que bastante precursoras do que hoxe poderíamos chamar marketing editorial, porque editaban, por exemplo, boletíns anuais coas novidades, comunicaban no Nadal tamén as novidades que aparecían e demais, un pouco para guilloar as compras. Ou seja que esta era un pouco a maneira na que el empeza a entender nese momento o seu compromiso cunha das súas patrias que é Galicia. E logo, a outra patria é Cuba. E claro, que máis compromiso se lle pode pedir a unha persoa que deixalo todo e marchar a Cuba a apoiar a revolución. É dicir, porque eles en Argentina tiñan un futuro encamiñado. Ricos non eran, pero estaban moi integrados en unha comunidade moi activa e, creo que ali estaban chamados a ser figuras importantes na comunidade emigrante, na comunidade exiliada. E entón, no momento en que se produce a Revolución Cubana, eles deciden que marchan a apoiala. E aí, desde o minuto 1, se poñen ao servizo da Revolución onde manden. Moi bonita a parte, recomendo vos a súa lectura no libro de Días de Cuba, como conta a maneira en que se sumaron nada máis chegar ás campañas de alfabetización, que xa estaban empezadas naquele momento, e, explica moi ben como son, e ese arranque de xenerosidade, de decir, deixalo todo, nos vamos a Cuba e nada máis chegar, que hai que facer? Alfabetizar. Alfabetizar. Pareceme maravilloso e pareceme un exemplo extraordinario dese compromiso con esa outra patria cubana. Claro, que é o lugar onde nacera Anisia. Entón, eles aí tamén foron, nese sentido, tamén unha parella moi paritaria, porque o que ti explicabas, dicir, el estivo 20 anos en Cuba, o lóxico despois é que Anisia estea 20 anos aquí, os que lle desexara a vida a vivir, non? Pero hasta niso creo que foron exemplarmente paritarios. E el tiña moita preocupación sempre por isto, que era unha preocupación que eu creo que aquí ás veces non se entendía ben ao principio. A xente pensaba que el era tan preocupado por Anisia, por medo a que Anisia lle rifara e demais, e eu creo que el interiorizara uns principios de igualdade en Cuba, que aquí estábamos en parvulitos todavía de igualdade, naquel momento. Cando eu os conocín, eso aquí empezaba. E, como sabedes, avanzamos con moita dificultade. E aí sí que avanzamos 2 pasos adiante e un atrás. Entón, eu creo que el traía de serie, de alguna maneira, interiorizada esa maneira de relacionarse coas mulleres moito máis paritaria. Comigo tamén, pero, comigo había unha diferencia de idade asoballante, entón non funciona. Pero eu vía esa relación con Anisia e me chamaba moito a atención. E despois, reflexionando, creo que era iso, é dicir, que era a maneira de relacionarse entre homes e mulleres en Cuba, na Cuba revolucionaria. Ben, fixádevos respecto á cuestión das patrias, xa se nos está botando tempo enriba, que eu decía 3 patrias, identidades híbridas, e como el desenvolve estes vínculos entre as patrias. Simplemente cito algúns títulos das súas obras de investigación, porque moitísima da produción de Neira Vilas é investigación, para que vexades hasta que punto se producen estas transferencias e estes trasvases. Galegos no Golfo de México, Castelao en Cuba, Murguía e os galeguistas da Habana, galegos da Habana,
e presenza galega en Cuba. Ben, vamos coa cuestión da memoria, vou ir bulindo, non, Pilar? Deberíamos ir acabando, a mellor, non sei. Falamos dos afectos, falamos dos ideas, falamos das patrias e falaremos da memoria, que é casi o elemento clave porque é o que alimenta o resto, non? A memoria é o lévedo con que fermenta todo o demais. Fermentan as ideas, fermentan os afectos e fermenta a fidelidade ás patrias. En cuestión de patrias, el suma, el vai sumando, nunca queda ningunha atrás. Chámame moito a atención unha cousa que lle lín tamén estes días, cando pensaba un pouco, que vos podía contar, da importancia da memoria como motor de todo isto que vos digo, que el di que cando chegou a Cuba, leo vos textualmente, no limiar de días de Cuba, di: volvín coa memoria á infancia, o nome de Cuba andaba en min dende moi novo, e alude á memoria da Guerra da Independencia cubana e da migración galega. Que quero dicir con isto? Que chegar a Cuba, en certa maneira, é tamén redescubrir, non descubrir, sino redescubrir unha patria que lle reaparece da memoria, desa especie de memoria pasiva que temos moitas veces as persoas, que non somos conscientes de que as cousas están aí. Entón, el di isto tan bonito: volvo a Cuba e o nome de Cuba de repente se me traslada á infancia, e aquela infancia, claro, en Grés, na que se falaba diso, da xente emigrada que estaba lá, e na que estaba aínda moi vivo o recordo da Guerra de Independencia. Ben, polo tanto, a cuestión da memoria enchoupa o todo, atravesa o todo, é absolutamente transversal. De aí que boa parte, como vos decía, eu creo que en Pepe poderíamos falar de tres tipos de obras: as de investigación, acabo de aludir algunhas delas, a obra propiamente memorialística, e aquí xa citei algunhas, de Grés a Cádiz, os anos de Argentina, 20 anos retornando, días de Cuba, etc. Todo isto é produción propiamente memorialística, pero eu querería agora ir rematando aludindo a súa obra literaria, por dúas razóns, e con estas dúas ideas, se te parece, vamos encamiñándonos cara ao final. Unha, a importancia, como xa dixen, da memoria na súa obra de creación. Toda a súa obra de creación se alimenta da memoria galega fundamentalmente, pero non só. Despois da memoria argentina e mesmo despois da memoria cubana, porque hai algúns libros moi chulos. Eu creo que el esta é a parte que explotou menos, tamén un pouco por medo, por prudencia, a non falar demais, de alguna maneira. Pero hai un libro moi bonito que se titula Tempo Novo, que eu creo que é unha das cousas menos lidas del, que é unha colección de relatos sobre como reacciona a xente na revolución. E entón aí tes toda a tipoloxía, desde, claro, a medida de parte entusiasmados, pero tamén hai algunha que reaccionan mal, claro, porque a revolución lles expropia as propiedades, ou o que sexa, como reacciona emigrantes, como reacciona xente alí, xente nova, xente bella e demais, e é un catálogo de reaccións ante ese tempo novo revolucionario. Por lo tanto, estas son as cuestións que quería dicir, e el non quero rematar sin deixar clara unha cousa que a el lle preocupaba moitísimo, e é que a memoria era, efectivamente, o motor da súa literatura, pero a súa literatura non pode ser lida en termos autobiográficos. Isto cansou de dicilo por activa e por pasiva, especialmente no relativo ás memorias do Neno Lagrego. Todo o mundo lle preguntaba
pero ti es Balbino, pero ti contas... Dixo reiteradamente, non é un libro autobiográfico, eu non son Balbino, eu non lle tirei unha pedra á cabeza ao fillo do señorito, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, aí hai un matiz que é importante e que hai que manter cando se estuda a súa obra, que sendo como é unha obra literaria fundamentalmente alimentada da memoria, da práctica memorialística, non é en absoluto unha obra que se poida ler 100% en clave autobiográfica. Outra cousa son, como vos decía, estes libros nos que el sí xa fala estrictamente en termos memoriais, como pode ser de Queresa Cádiz, por exemplo. Estas eran unhas cousas que quería dicir da obra literaria. E a outra, e con esta remato xa, e volvemos xa para pechar ao compromiso, e eu creo que a Pepe lle gustaría que hoxe que eu diga isto aquí, el tiña un compromiso radical, indesmayable, coa obra literaria como tal, coa escrita literaria como tal, coa elaboración dunha obra, dun conxunto de textos de calidade, con asumir cada texto como un desafío. Se vos fixades, cando se estuda a súa obra, todas as obras son distintas. É dicir, a súa produción narrativa constitúe un catálogo variadísimo de prácticamente todas as posibilidades técnicas que a mí se me poidan ocurrir de como escribir unha novela. Terceira persoa con narrador omnisciente, con narrador con focalización reducida, xénero epistolar, autobiografía, todas as opcións que se vos ocorran, terá Pepe unha novela nas que a pon en marcha. Monólogo interior, novelas collage, todo, absolutamente todo. E isto por qué? Polo que vos digo, porque el, claro, Galicia agarimouno e tratouno un pouco como unha figura de referencia, cando volveron finalmente unha especie de avó entrañable. Bueno, el xogou este papel porque era xeneroso e eu creo que el decatouse de que a sociedade necesitaba figuras de referencia, porque estábamos un pouco orfos tamén de figuras de referencia. Eu vexo, por exemplo, o papel que xogou Otero coas xeracións seguintes, e teño aquí o meu compañero Salgado que non me deixará mentir, porque el mismo tivo esa vivencia oteriana, e vexo que hai algunhas xeracións. Eu, por exemplo, tive un vínculo desa natureza con Alonso Montero, pero pregúntome agora un pouco onde están esas figuras de referencia para as novas xeracións, de referencia moral, de referencia ideolóxica e de referencia tamén literaria. Entón, el xogou ese papel, como digo, pero el, sobre todo, quería ser considerado un escritor, e un escritor exixente, autoexixente, enormemente autoexixente. Eu creo que isto é quizáis o menos visible da súa obra, e a mí me parece que é o que el quería ser. El quería ser e el querería pasar a historia de Galicia como un escritor exixente, autoexixente consigo mesmo, e deixademe para rematar que vos conte unha anécdota de hasta que punto era así. El ten unha novela moi bonita que se titula Querido Tomás, que é unha novela que está protagonizada por unha mestra, é unha mestra rural que se xubila e atópase da noite pa mañá sin nada que facer. Non ten fillos, está xubilada, vive nun lugar pequeno onde todo está preto, a vida é sinxela, e dedícase un pouco a pasear e a evocar a súa vida, non? É dicir, unha especie de monólogo interior longuísimo no que ela vai reconstruindo a súa vida. Bueno, pois, cando Pepe escribiu esta novela, contoume que a él lle preocupara moito porque era un desafío para él asumir unha voz feminina e un punto de vista feminino durante tanto tempo, porque é unha novela das máis longas del, non? El, por suposto, que fixo isto algunhas veces, pero con outra estrutura, en contos e demais. É unha novela na que está todo o tempo Sara, a protagonista, pensando e falando. Claro, reconstruir isto con fidelidade, entón me dicía, fixados, eu que sei, que sinto unha muller cando ten a menopausia? Que sinto unha muller cando ten a menstruación? Claro, a mí pareceme moi ousado
falar disto. Entón, explicoume que se documentara moitísimo con manuais de fisioloxía, con manuais de psicoloxía e demais, porque eu quero falar disto con propiedade. A mí isto me parece, primeiro, unha mostra de respeto ás mulleres alucinante, non? O sea, xa ser consciente de que sei eu, de cando se fala da menstruación, de que me están falando, non? Un exercicio de humildade e de modestia xa asombroso. Pero logo, é outro exercicio de rigor, e como digo, e esta sería a palabra, de compromiso, é dicir, teño que documentarme. Entón, non só que me poida contar, pois, a Nisia ou tal ou cual, senón, a ver, estes traballos de documentación que moitas veces se fan, non? Que, pois, que xente que escribe novela histórica e demais, e que non pensamos que un autor tan discreto como Neira Vilas fixera, pois fixo neste caso, a mí me consta, por iso vos lo conto, e estou convencida que en moitísimos outros casos, e a mí me parece en última instancia que é unha mostra palpable que eu podo compartir convosco dese compromiso que el mantivo tamén todo o longo da súa vida, e fixadvos que estamos a falar deses 4 compromisos que el mantén toda a súa vida, cos afectos, coas patrias, coa memoria, e cal era outra cousa, e coas ideas. E eu creo que o seu compromiso máis radical, o que quizáis menos se lle recoñeceu, e é tarefa nosa que se lle recoñeza, foi o compromiso radical que mantivo coa literatura con mayúsculas, no sentido máis intenso e extenso da palabra. Moitas grazas. Bueno, moitísimas gracias por ese percorrido tan interesante aí con alrededor deses núcleos, non? Que é unha maneira moi diferente de verlo, non? De non seguir un percorrido biográfico nin cronolóxico, pero que vamos, que eu creo que foi moi rico. Entón, abrimos unha quenda de palabra para que podades falar, preguntar ou o que vos pareza. Ou discrepar. Sí. A ver, mentras ninguén se anima, eu quería facer unha referencia ao que ti comentabas de como o envío de libros, non? O de esa interés que tiña el en enviar libros a todo o mundo, que a mí eso, por exemplo, pareceme que era moi interesante nesa xeración, non? Nesas xeracións anteriores foi moi interesante o feito de que querían que todo o mundo lera as súas obras, e eu creo que se arruinaban agasallando os seus libros. Digo porque eu, vamos, os que coñecín que agora terían 80 e tantos anos eran todos así, non? Pero a mí tamén unha cousa que sempre me chamou moitísimo a atención de Neira Vilas era como coidaba, por exemplo, os colexios e as bibliotecas que levaban o seu nome, ele encargábase de que tiveran todos os seus libros, é dicir, cando lle chegaban os libros a casa, enviábaos inmediatamente, sabes? De tal forma que o Ies Neira Vilas ten toda a súa obra ata que el morreu. Eu non sei se a partir de aí como funciona. Seguirán comprando, claro. Pero quero dicir que seguramente eles xa mercaban, pero que el sentía que tiña que estar aí apoiándoos, non? Sí, alendo dos libros, que efectivamente era un esforzo económico ímprobo, eu supoño, a verdade que disto non sei, e un tema que debería investigar, sospeito que o correo en Cuba era barato. E entón, bueno, pois era un esforzo económico, pero non tropo, digamos. Pero, sobre todo, me chama a atención o das cartas, porque o que é evidente que el quería tecer unha rede. O sea, eu creo que el se sentía un pouco fora de xogo, claro, vía que a vida aquí continuaba, Galicia continuaba, a historia continuaba, a literatura, e el non quería quedar fora diso, el quería formar parte diso, non? Entón, vivía sempre tensionado con esta cuestión e ser recoñecido, no mellor sentido da palabra, non con loureiros, sino como un axente máis da nosa cultura e da nosa literatura. Entón, fixo un esforzo ímprobo, denodado, vese moi ben no epistolario, por crear, por alimentar e por manter toda esa rede de contactos, non só coas amizades, sino con xente coa que mantiña unha relación moito máis superficial, pero que ele era consciente que eran elementos importantes desa rede que operaba aquí, non? Sí. Espera que che vengo o micrófono. Non gusta nada, tío. Pero ten que ser. Eu teño torjo abondo para falar, pero creo que me escoitades igual.
Bueno, así millor. Moitas gracias por conferencia, realmente a figura de Neira é excepcional, pero eu quería refacer, xa porque estamos nun centro intelectual, resaltar unha cousa, que eu dixéchelo ti, eu dúas cousas, non unha, senón dúas. Unha era o compromiso co idioma, pero non era un compromiso litúrgico, que iso abunda moito por aquí, que é o compromiso litúrgico das persoas intelectuales, dos que viven do galego, digo dos que viven do galego, profesores, actores, actrices e muchos máis, usan o galego litúrxico mentes cobran. Despois en toda para tomar un café ou para ir ca súa familia non. Pero iso tamén non hai que dicir, hai non contar. El mantivo o compromiso de vida co galego. É outro moi importante, porque eu vin con el o compromiso cos nenos, ca escola. Iso que dixeches ti, que está moi ben, o de tema de saber que ese é o futuro. Pero el non só era por sementar futuro, é porque el era consciente de que era presente e futuro tamén. É outro valor importantísimo, creo que recebou casi toda a túa estructura, toda a túa construcción, que é a memoria, porque, así, ás veces, falando, hai que saber de onde é un. Queres ou non, tes que saber de onde eres. Vas saber volver, simplemente. Porque uns volvemos aos olores, outros volvemos a unha comida, ou volvemos a un sitio. Pero sempre temos que volver. Non hai ninguén que non volva. É pobre do que non sepa volver. Que son estes que din, eu son ciudadano do mundo. Xa. Oiríadelo moitas veces. Por eso, eu dicir, a figura de Neira, e a de Neira, por suposto, e aí hai unha débeda absoluta, dunha muller única, pois eu creo que eu moi agradecido todo isto da actividade de Neira Vilas, e principalmente nos últimos anos con unha entrega física de dolor, de asistir a todos os sitios onde o chamaban, e a donde non chamaban, como decía un veciño meu, mandaba recado. Por iso, gracias. Eu non teño nada que preguntar, pero quería dicilo. Bueno, eu vin, por exemplo, ese compromiso físico que ti dis moi ben coas sesións da Academia Galega. Aquí temos un académico que non me deixará mentir. Algún acto que fun, sempre estaba el, e recordo unhas últimas veces que o vin que ia cunhas zapatillas, porque debía ter xa os pés hinchados, e ali estaba como un cravo. Eu estaba asombrada e tiña un sentido institucional da honra que era para el pertencer á academia e do compromiso que iso implicaba, que era impresionante, porque, vamos, se alguén tiña bula para non ir, pois era el, non? Evidentemente. Eu quería animarvos a que o leades, porque a Pepe Neira Vilas pasoulle un pouco, eu creo que deses escritores que son víctimas do éxito dunha obra. É un caso parecido, por exemplo, hainos en todas as literaturas, non é un caso exclusivo noso. Celso Emilio Ferreiro con Longa noite de pedra, pasou o mesmo. E logo Celso Emilio ten poemarios millores que Longa noite de pedra, pero claro, Celso Emilio xa para nós é asociación casi inmediata, non? E ele o autor das Memorias do Neno Labrego, non? Ten moitísimos libros superiores, vou non decir así, a pesar de que non me gusta falar de literatura en termos de mellor, peor, tal, pero ten algúns libros, digamos, para públicos adultos como somos nós, dun interese extraordinario, ao que acabo de citar, Querido Tomás é un deles, por exemplo, Tempo Novo, é dicir, moito do que escribiu na última etapa da súa vida. Eu creo que é unha figura, insisto, a descubrir literariamente a súa obra, porque un pouco o que estamos falando, non? É dicir, a súa presenza pública foi tan intensa na última etapa que nos quedamos aí e non vamos á obra. Pareceme que é unha obra a reler, e é unha obra que está accesible, ben editada, e, polo tanto, bueno, está nas bibliotecas con toda a seguridade, e paga pena, de verdade que paga pena. Moitas grazas, Antonio. E respecto a isto, de feito, estáse reeditando toda a obra, non? Galaxia está sacando continuamente, todos estes anos está sacando os libros que estaban descatalogados, por eso decía que está accesible, podese aproveitar para poder lelo de novo, ou lelo por primeira vez, non? Porque, ademais, como decía Loli, a verdade é que é moi rico, non? É moi versátil, ten moitas posibilidades. Perdona, que non che vira.
Gracias, Dolores, por esa visión tan, eu creo que perfecta, non, do que é a figura de Neira Vilas, non solamente no literario, senón no humano. Pero foi agora 50 anos que se editou o libro máis emblemático da súa obra, que son as Memorias dun neno labrego, e que nos realmente afectou a toda aquela xeneración que nos abrimos ao galego, porque moitos procedíamos de medios urbanos en donde realmente o galego empezou a ser unha conquista, non? Eu realmente lamento que nunca, por exemplo, se fixera unha gran película desa obra, porque me parece que é un texto que podría ser realmente magnífico para un país como este. E a miña pregunta é, para ti como lingüista, como ves o Balbino nas aldeas de hoxe en Galicia, en onde, bueno, polo menos dentro da miña visión hai un retroceso tremendo, porque aqueles balbinos de fai 50, 70, 100 anos, xa hoxe moitos non falan galego. E realmente eu creo que é necesario de alguna maneira recuperar a toda esta población para o galego, e nese sentido esta novela foi algo fundamental, non? Realmente aínda segue vixente Balbino? Non, e non creo que sexa desexable tampouco, porque Balbino pasaba fame, pasaba frío, traballaba arreo, e eu creo que, bueno, o mundo avanzou, non? Entón, non creo que sexa desexable. Eu, a miña experiencia, eu creo que as memorias se siguen lendo moitísimo. As miñas fillas leron nas escolas públicas as que foron, porque lle mandaban na escola, non porque lle mandara eu. E a experiencia cos meus estudantes na facultade, que leron moi pouco, cando me chegan, pregunto, lestes isto? Non leron nada. Pero todos leron as memorias. Todos leron as memorias do neno labrego porque lle mandaron ler no instituto ou no colexo. Pero eu creo que hoxe se len dunha maneira. Lense casi como un libro de antropoloxía. Os rapaces de hoxe xa nos identifican con Balbino e o len como un libro de antropoloxía. Como se vivía nunha aldea galega daquela. Como vivían os nenos no rural galego daquela. Isto é bo ou é malo? Pois nin é bo nin é malo. Non? Entón, é certo que unha mágoa que no rural galego os nenos, o sea, que se perda a transmisión interxeracional, sobre todo pola calidade da lingua, que eses rapaces nos traerían despois, non? E nesa interacción na que os demais aprendemos, non? Como aprendían Blanco Amor e Neira Vilas en Buenos Aires, do que lle falaba un de Bueu, un de Ourense e outro da Fonsagrada. Pero eu creo que temos que intentar, nestas cuestións da lingua, non caer no que se chama profecía autocumprida. E entón, a base de decir que mal estamos, acabamos estando mal. Claro, acabamos estando mal porque é unha actitude que eu creo que desalenta e desanima. Entón, a min, perdemos balbinos? Sí. Pero me chama a atención, no lugar onde vivo eu, cando ás veces paso polo... Hai un sitio onde hai moitos nenos, moitas nenas, que é rarísimo, non? Cando vou, por exemplo, a Vigo, ás veces a media mañá, e cruzo Vigo e me deprimo un pouco, porque vou pola rúa e só vexo xente maior, cun can ou cunha barra de pan, ou no mellor das casos, algún paseando un carrito dun neto, pero moi poucos. Donde eu vivo hai moitos nenos, moitas nenas, entón é moi bonito vivir ali. De súpeto, pois estás por ali e tal, e pasa un neno co pai falando galego. Son neofalantes. Entón, cada neno neofalante que conseguimos é unha victoria. Entón, centrémonos nas victorias e non nas derrotas. É un pouco que eu creo que temos que transmitir, porque que senón pechamos o chiringuito, nos vamos todos para casa e se acabou, non? Entón, eu creo que temos que ver esas pequenas victorias, non? Deses nenos neofalantes, bueno, que polo que sexa, porque seus pais, tal cual, por exemplo, este proxecto que se está a facer, non? De 21 días co galego, bueno, pois, foi un proxecto experimental que se fixo no Concello de Ames e que saiu extraordinariamente ben, non? E que está todo o mundo moi contento de facelo, que é do que se trata, non? De que a xente pasou ben e para a xente foi unha especie de subidón de autoestima. Creo que temos que ir por aí. Bueno, eu máis ou menos iba na línea do que dixo Antonio,
Entonces, unha anécdota que, como dis moi ben Loli, que estamos aquí en pequeno comité, creo que podo comentala. Pois resulta que eu empecé a traballar de mestra no ano 76, xa co libro do Cabaliño do Buxo, e toda a miña vida, durante 38 anos de docencia, sempre tiven as obras de Neira Vilas ali. E aparte, por diversas razóns, amistade e relación con ele e con Anisia, moitos anos. Entón, eu fui para Padrón, no ano 82, ven ali 25 anos, e daba sociais, galego, e sigo as obras de Neira Vilas toda a vida, hasta que me xubilei. E nunhas jornadas, como aquí en Santiago, profesores, casi todos de secundaria, de galego, tamén había bastante mestres, había unha mesa redonda donde había varios escritores, entre eles Suso de Toro. Entonces, un escritor, que me parece que non procede que o cite, pero amigo de Neira Vilas, da Estrada, profesor de galego de secundaria, pois, falando, dice, sí, todavía quedan por aí profesores retrógrados e arcaicos que poñen os clásicos nas súas obras, como, por exemplo, a Neira Vilas. Isto foi exactamente no 91-92, aquí, en Santiago. Claro, eu estaba na primeira fila, xa saltei, xa me puxen tola. Pero, claro, estaba ao lado del Suso de Tor, que tamén estaba en Padrón. Nos conocíamos e os meus alumnos pasaban para él. Entonces, xa levantei a man e, claro, dixen, mira, perdón, eu son unha desas mestras, retrógradas e tal, que levo desde o ano 76 coas obras de Neira Vilas, e os meus nenos son balbinos. No ano 82 que cheguei a Padrón. Porque os meus nenos me chegan ás aulas todos os días pola mañán, claro, era algo novo para min, sangrando as mans. E dixen, pero que fixeches? Estou xoando os vos preguntas. Non, profe, que me levantei ás 6 da mañán para apañar os pementos. Entón, me sorprende... Si podes, porque temos outra palabra. Me sorprende que ti... Temos que acabar. Que ti, que coñeces Neira Vilas, que eres veciño, que eres amigo, que eres de ali, que eres profesor, se chamando retrógrados e tal, bueno. Logo se saltou Suso de Toro, é dicir, xa non seguín eu porque xa saltou Suso de Toro, bueno, teño do parir nunha palabra. Entonces, un pouco enlazando co que dicía Antonio, que exemplo, moitas veces, dos propios profesionais, e hoxe en día sigue ocurrindo, porque foi pouco que me xubilei, pois, eso, desaparecen balbinos. Temos que tomar un pouco de nota, pois, os que estivemos nese campo e que podíamos... Sí, a ver, eu creo que podemos ter opinións distintas e sempre hai intervencións inadecuadas, non como a desa persona que ti citas, pero bueno, hai que ir recollendo todo. A última palabra, xa, Salgado, porque creo que non hai... Ou hai alguén máis? Ai, perdona. Vale. Alguén máis? Sí, eu tamén. Ti tamén, vale. Sí, tampouco se perdía nada, que non tiña moito que decir, non? Bueno, veña, seguro que sí. Felicitar a Dolores, non, pola súa charla, e, como estábamos de anécdotas, pois contar unha, porque me veu á cabeza rapidamente cando ela contaba, pois, a súa frustrada entrevista, o libro entrevista, non, con el... E que me parece que é sintomático e que temos a mesma interpretación, que eu fago a mesma interpretación da miña, non? Eu tuve moito trato con Neira Vilas, ti tamén intentaches un libro. Sí, tuve moito trato, pero empezamos con Malpé. Empezamos con Malpé, e eu creo que era a primeira visita que tivo a Galicia, porque debía ser os anos 70, son malo presto das datas, e funme á aldea co propósito de entrevistalo. Entrevistalo para onde? Pois para o mundo obrero, onde eu traballaba, o órgano do Partido Comunista. E ali coincidín con un colega, periodista tamén, Perfecto Conde, colega e amigo, que era corresponsal daquelas, correspondente daquelas do diario El País, que acaba de nacer. E, bueno, tratóunos moi ben, os dous, estivemos ali, en fin, tomando café, pero eu non conseguí a entrevista. Non quixo falar pro órgano do Partido Comunista. Obviamente, iba a ser unha entrevista non de literatura. E, sin embargo, sí, pro periódico portugués, de comillas, sí conseguiu a entrevista e sair no país, non? A interpretación deso, que eu relativamente, claro, naquele momento, a mesma que creo que fixo Dolores cando lle plantexou o tema,
efectivamente, o contexto político e social, non sei se... Sí, seguro. Sí, buenas tardes. Enhorabuena pola conferencia estupenda. Gracias. Eu vou facer unha pregunta que non sei se é unha pregunta que procede. O sea, vamos, porque non é falar de Neira Vilas concretamente. É de si Neira Vilas, por exemplo, cando empezou a falar usted, falou en todo momento de Galicia. Galicia, aquí por ali. Entonces, nos medios estos diversos que hai de comunicación, sinto moito que dicen Galiza. Hai moitos que dicen Galiza. Isto recórdame un profesor que tuve de Dereito, vamos. Estaba endemoniado cando oía aquela palabra Galiza. Entonces este home dicía, pero de onde sacaron esa palabra? Esa palabra non debe existir, non existe. Bueno, en vez da clase estuvo falándonos de Galiza, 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 que eso non existe. Entonces, como eu agora vexo que en uns medios uns dicen Galiza e outros Galicia, que lle parece a usted que é o máis correcto? Se é que as dúas son correctas ou hai algunha incorrecta? Pero eu creo que a resposta xa tivo na miña intervención, que como vostede ben apreciou, eu dixen Galicia todo o tempo. Pero... non. O que pasa que, claro, aí temos un bo exemplo de, bueno, o dos problemas de identidade que temos como país, non? É unha boa mostra de, se ni siquiera nos poñemos de acordo con como se chama o noso país, complicado temos, non? E ao final estamos poñendo sempre o foco e gastando unha cantidad enorme de enerxía en cuestións que son casi un divertimento, se me permite a expresión, non? Entón, eu penso, e logo, en termos de imaxe, eu creo que tampouco axuda, non? Cara fora, o que pode ver a xente que mellor non está tan comprometida con o noso idioma ou con o noso país ou con a nosa cultura, que dirá, bueno, un idioma, un país, unha cultura que nin se poñen de acordo eles de como lle van chamar ao país, eu de aí, dese autobús me baixo, non? Entón, bueno, en fin, Galicia. No, sí. Pois mellor. Bueno, eu quixera contextualizar un pouco a atitude de Neira Vilas en relación ca negativa a ese libro de conversas. Porque evidentemente nos anos 88 e 89 hubo un cambio no entorno político que en Cuba, sobre todo en algúns medios, cuadros medios, despois de 30 anos de revolución, se plantexaban a necesidade de cambios na dirección dese proceso. Pero había un problema, era que o gran líder se negaba en rotundo. De aí que unha boa parte de personalidades que colaboraron no primer desenvolvemento do proceso revolucionario pois dubidaron que facer, dado que o gran líder da revolución cubana negábase a introducir cambios importantes que eran, digamos, producto de 30 anos donde efectivamente se había experimentado e había necesidade deses cambios. O que non sei se esa era a mellor actitud ou non, pero en todo caso quero decir que era generalizada nos intelectuales, nos profesionales, nos cuadros medios da dirección incluso do propio Partido Comunista nos anos 88 e 89. Por lo menos contextualizalo e entendelo. É moi boa explicación e agradezo, xa, porque eu teño a impresión de que efectivamente non era unha decisión individual, perdón. Había como unha sorte de consigna, bueno, un pouco neste sentido, non? Eu tiña un pouco esta percepción de que era un momento en que
O que pasa é que el mantivo esta actitude toda a súa vida. Hasta o final, nunca lle quitabas unha palabra crítica respecto a Cuba. Nin nos últimos anos, non cando xa era casi un lugar común e cando a propia revolución estaba un pouco empezando a facer autocrítica ou unha certa autocrítica e, bueno, empezaban a cambiar algunhas cousas e demais, e el non entraba para nada. Pero agradezoche moito a contextualización porque, efectivamente, eu creo que é epocal un pouco tamén a decisión. Non é só individual, sino epocal, efectivamente. Bueno, pois moitas gracias. Creo que non hai ninguna palabra, non? Porque ademais estamos fora de tempo.